por citar algunas, ou para citar, unha maneira de citarlos a todos, é aquela homenaxe que se fai a todas as víctimas da loita pola liberdade, que está entrada ao cemiterio civil, e que, se non me equivoco, fai unha expresa mención dos irmãos de La Lejía, irmãos de La Lejía, na cidade da Coruña, aínda nos arrepía, aínda nos pon os pelos de punta, porque o que pense que a Coruña é unha cidade de señoritos, algo de razón ten, porque hai señoritos, pero tamén hai e houbo obreiros e organizacións obreiras, e un movimento obreiro importantísimo, e aquí houbo unha defensa da cidade da Coruña cando foi o levantamento fascista. Así que nesa defensa destacaron los hermanos de La Lejía. Que os falanxistas, no seu afán de borrar dos registros memoria das persoas, chegaron a, eran tan ignorantes tamén que os acabaron llamando, mirar como son, hasta os seus nomes eran José, non sei se por estar, Bebel, outros socialistas utópicos, o pai xa debía de ser Rocio. Los llamaron de La Logia, de La Logia, non era La Logia, era La Lejía, o pai debía de ser xa traballador da Lejía. Así que aquel xa valería para todos. Aquí tamén hai membros da familia de Cazares Quiroga, que foi especialmente tamén padeceu o exilio e foi tratado literalmente como alimañas, houve que borralos dos registros, non? Estas tumbas ademais foron profanadas, eu recordo cando estaban rotas e agora xa están restablecidas. E ademais, aí onde está esa señora, hai unha tumba que recorda os dous membros do exército guerrilleiro de Galicia, que son José Gómez Galloso e Antonio Seoane. Cando se cumpliron 50 anos da súa morte, que foron tiroteados pola Coruña e acabaron presos no cárcere, como tantos, e despois executados, aquí o Partido Comunista de España rehabilitou un espacio onde non había absolutamente nada, a tumba, aquela que está ali en ferro corrixido, e vou vos ler un cachinho dun poemilla que dedicou Rafael Alberti a Gómez Galloso e Antonio Seoane. A quien nombraré primero, nadie es segundo en mi lengua cuando es de acero el acero. Si uno es glorioso, en glorioso al otro no hay quien le gane. Y si digo Gómez Galloso, ya estoy diciendo Seoane. Bueno, pues convido vos a que veades una voltiña por ahí, porque a mí particularmente gustame o diseño en este que de xardincillo autónomo e ten a inscripción. E despois volvemos aos nosos pés e seguimos a ruta polo resto, vale? Imos seguir a avenida central do cemiterio. Como contigo, Rinterracionista, estamos así especialmente interesados na figura de Viqueira. E, vale, a saber se, digamos, se a súa tendencia lucista xera acompañada por membros das Irmandades da Coruña naquela altura, ou estaba só nesa tendencia, incluso nas súas propostas ortográficas que chegou a facer. Pasa que este Viqueira morreu moi novo, non? Morreu, creo que no ano 23, por aí. Entón, as súas cousas están ciscadas na revista Nós, Nosa Terra. Cando morreu, Ángel Casal fíxolle un libro, os amigos de Ángel Casal, os amigos de Viqueira, é custeado por eles mismos. ¿No? Está reeditado en Galaxia, chámase Ensaios e Poesías.